Bueno, ademais do criterio de mellora continua, hai un criterio fundamental que eu trato de seguir sempre nas decisións e nas iniciativas que tomo ao frente do partido, que é o criterio da meritocracia. Entón, asumindo, por suposto, que non son infalible, sí que o criterio que sigo é moi claro e moi transparente. Trato de propoñer a persoas que eu considero equivocadas totalmente, creo que totalmente máis capacitadas para cada unha das funcións que creo que o partido ten que cumplimentar, que o partido ten que cubrir, e ese é o único criterio, a meritocracia e a capacidade en base a unha estrutura funcional das persoas. Hai un intervento importante dos executivos duplica os seus membros para sermos capaces, tendo en conta que ainda non estamos profesionalizados, de asumir moito máis traballo, sabendo que non podemos ter ningún de nós, de momento, dedicación exclusiva. Por lo tanto, máis persoas con funcións claramente definidas, funcións que teñen que cumplir e funcións sobre as que se teñen que responsabilizar de unha forma moi clara e ineludible, pois estou convencido de que permitirán ao partido dar un salto adiante moi importante na medida que se poida facer máis traballo e que este traballo se poida facer de unha forma